Ben, por parte do BNG creemos que este anuncio que ven de facer o presidente do goberno, se me permiten o símil, é a crónica dunha morte anunciada. Era evidente que estábamos ante un goberno total e absolutamente esgotado e, ademais, era evidente que se daba unha situación insostíbel para o Partido Socialista unha vez que nomeou a Alfredo Pérez Rubalcaba candidato á presidencia do goberno. Por moito que o BNG considere que o discurso do candidato do Partido Socialista non é creíbel, o que é evidente que intenta aparenciar que encarna un proxecto novo, está lanzando propostas que moitas cuestións entran en contradición coa política que está practicando este goberno. O argumentario para a oposición era doado. Señor Rubalcaba, en vez de prometer que porá en práctica estas medidas se gaña as eleccións en marzo, porque non comeza por convencer o seu goberno para que as aplique xa. Esta situación, até marzo do vindeiro ano, era total e absolutamente insostíbel. Polo tanto, entendemos que estas dúas variables, o feito de que o goberno está total e absolutamente esgotado e esta situación que acabo de describir, é o que provoca que o presidente do goberno anuncie a celebración de eleccións xerais o vindeiro 20 de novembro. En calquer caso, nos consideramos positivo, cando menos, que se despexe a incógnita, que se despexe a incertidume, que se clarifique cal é o calendario e, polo tanto, que xa todos saibamos cal é a data dunhas eleccións onde nos creemos que o fundamental é que contribúan a crear un escenario político que permita que triunfen políticas alternativas frente a esta crise. Porque o que se está revelando é que as políticas que se están practicando son antisociais e, ademais, son total e absolutamente ineficaces para a recuperación económica, provocan que a economía siga nunha situación de encefalograma plano. Frente a esa situación, precisanse políticas alternativas. Non se precisa dunha alternancia entre dous partidos que no económico encarnan as mesmas políticas, non teñen diferencias sustanciais entre eles. O que se precisa son políticas alternativas e por iso vai traballar o BNG.